a Michel Petit, que nos acompaña... Ahora sí que nos acompaña. Buenos días, Michel, bo día. Non as coitamos. Bueno, mentras arreglamos o problema de son, temos a Michel Petit desde Grecia, en conexión, presentando o seu novo libro, que tedes aí na vosa bolsa e que poderedes disfrutar se non o tedes feito xa. E para acompañar esta intervención de Michel, contamos tamén con Montse Pena, que xa é unha bella conocida, aínda que nova, das bibliotecas escolares de Galicia, que falará cando acabe a súa intervención. Adiante, Michel, e moitas gracias. Bueno, ¿me oyen? ¿Me escuchan? Sí. Bueno. Buenos días a todas y a todos. Y antes de nada quisiera agradecer muy calurosamente a Judith Fernández Novoa, directora general, y al equipo de la Asesoría de Bibliotecas Escolares de Galicia, Consellería de Educación de la Junta de Galicia, particularmente a María Pusa por haberme invitado a participar en esa jornada de clubs de lectura. También quiero dar las gracias a Montse Pena, profesora de Didáctica de Lengua y Literatura de la Universidad de Santiago, por acompañarnos, a Juan Mata Anaya por revisar y corregir mi castellano y a todos vosotros y vosotras por estar hoy aquí. María me dijo que sois las personas coordinadoras de los más de 1000 clubs de lectura de los centros educativos gallegos. Me contó también que iban a ofrecer a cada persona presente mi último libro, Los libros y la belleza somos animales poéticos, publicado por Calandraca. Es un gran honor y trataré de presentaros, como me lo pidió María, los temas de este libro. Algunos ya conocéis mis estudios, pero me presentaré brevemente para quienes no conozcan mi trayectoria. Dediqué más de 30 años como antropóloga a estudiar las prácticas de lectura y la relación con la cultura escrita, particularmente en lugares donde el acceso a esa cultura escrita no era facilitado por el contexto social, familiar o geográfico. Primero investigué en Francia, en diferentes regiones rurales y en barrios de la periferia de varias ciudades, donde mis colegas y yo habíamos realizado numerosas entrevistas a jóvenes, muchos de ellos hijos del exilio, de gente que había migrado. En cada uno de nosotros existen calles en las que se corre con prisa, bulevares sin alma, estruendo y también espacios tranquilos, poéticos. Esos espacios debemos a toda costa protegerlos, multiplicarlos, para abrir esos espacios dentro de nosotros y entre nosotros. No existe solo la literatura oral o escrita, no existen solo los libros, pero estos son unas vías regias para redescubrir los sueños, para reanimarlos. Muchas gracias a vosotros que dedicáis tiempo para abrir esos espacios con niños y adolescentes, y gracias por haberme escuchado. Gracias, Michel. Tedes aí un libro que vai dedicado a vos, porque este libro Michel o dedica ás persoas mediadoras no mundo da lectura. Gracias por abrirnos esas portas ás bibliotecas como xardíns nos que podemos habitar e a facernos pensar que a arte e a literatura teñen o poder de acollernos, de acompañarnos e o dereito que temos é o inútil, que eu creo que iso é moi importante, Michel. Moitas gracias. E agora Montse Pena nos vai a falar un pouco das lecturas dos libros de Michel. Moi bo día, é un placer estar convosco. Quería comezar agradecéndolle a Asesoría de Bibliotecas Escolares o terme convidado a estar hoxe convosco outra vez, non? E moi especialmente a María Pousa, que é desas persoas que tende pontes de libros e tende pontes de palabras. E tamén, por suposto, eu quería agradecer a propia Michel Petit. Faime unha ilusión inmensa poder dialogar coa súa obra dende a miña experiencia como mediadora e como lectora, non?
Por iso, como reza a diapositiva, pois o que quería compartir con vos hoxe é un pouco o que aprendín eu, o que aprendimos todas e todas lendo a Michel Petit. Non podo precisar exactamente a primeira vez que me acheguei a unha obra de Petit. Si que podo lembrar, sin embargo, as sensacións que espertou en min. Como puidera estar tanto tempo sen ler aquilo, sen subliñalos, sen facelo meu. Aquel libro, Nuevos acercamientos a los jóvenes e a la lectura, pareceume unha sorte de feixe de luz, en boa medida porque atopei un lugar onde recoñecerme, onde mirarme. Por fin puiden entender por que me fixen lectora, por que o son, por que o serei sempre, pero tamén fun descubrindo algunhas das claves que podía facer co meu alumnado. As súas palabras deronme un mapa intuitivo para poder seguir camiñando, para seguir mantendo a esperanza acesa. Insisto nesa idea do mapa, da representación, que ninguén espere atopar aquí unha pócema máxica para solucionar as crises da lectura, pois o que atopará son reflexións, azos, vivencias, inquedanzas compartidas, ademais de relatos de lectoras e lectores de todas as partes do mundo. Como acaba de convidarnos a facer, como escribiu en varias das súas obras, Michel Petit lémbranos a cotío que tal vez todas as persoas que trabajan con la lectura deberían pensar un pouco en su propia trayectoria como lectores. Por iso, o que lles convido a facer hoxe, non sen algo de pudor, é que nos asomemos á miña traxectoria lectora dende unha perspectiva colectiva, a eses espazos onde vin algunhas das funcións que a lectura pode ter. Mentres escoiten, prégolles que vayan pensando nas súas mesmas. Seguramente moitas coincidirán, outras serán contrarias, pero o que compartirán será a certeza de que a lectura queda cando quen lé ve que esa experiencia casual, intuitiva, traspasou a obrigatoriedade ou a afección para formar parte plenamente da súa experiencia vital. Das nosas experiencias podemos tirar conclusións xerais e decatarnos que mesmo en percorridos lectores uniformes hai ocos, espazos para a dúbida e que os libros máis singulares nos levaron aos lugares máis insospeitados. Mais alá da lectura para aprender, esa que máis preconiza a escola e na que moitas veces as profesoras e os mestres quedamos paradas, os libros, a literatura, as palabras, dannos outros lugares dende os que mirarnos. A eles imos agora. Ler para contar cun espazo propio. Dinos Petit, la lectura puede ser, a cualquier edad, un atajo privilegiado para elaborar ou mantener un espacio propio, un espacio íntimo, privado. Criei-me ata a preadolescencia cos meus avós, unha labrega e un mariñeiro de Sada que foran á escola ata os 8 ou 9 anos. Non podo saber en que momento nacín como lectora, pero sí que dende ben nena, a través dos contos de quiosco e dos tebeos de zipizape que me fornecía a miña nai, vivín o prazer íntimo de estar a soas con eles, no meu universo particular. Sobre todo, sera de noite e as agochadas. Escondéndome do mundo e da realidade, a lectura se convertía nunha especie de cabana que non quería abandonar nunca. A miña avoa, ese vicio meu, inaudito para ela, sempre a inquietaba, especialmente pola noite, e viña ao cuarto e dicía: «Vaste poñer mala, nena, e será bo tanto ler». Co paso dos anos, acabou afacéndose a iso, e na casa que foi súa, ainda descansan as miñas edicións de Enid Blyton, de Pack, de Trixie Belding, de Barco de Vapor, os primeiros Casal de Rei do Campo e María Victoria Morena. Son os tesouros da nena lectora que fun, e que sen ela o saber, buscaba un espacio propio. Ler como posibilidade de identificación. Sinala Petit. Este espacio creado por la lectura no es una ilusión, es un espacio psíquico que puede ser el sitio mismo de elaboración o la reconquista de una posición de sujeto.
porque los lectores no son páginas en blanco donde el texto se vaya imprimiendo. Van en busca de palabras que les permitan domesticar sus miedos y encontrar respuestas a las preguntas que los atormentan. Agora permítanme que me centre nun dos personaxes desta historia predilectos, o meu avó. Como lles dixen, só foi á escola ata os 8 ou 9 anos, pero dela gardaba un recordo vívido, feliz, en parte porque nela habitaba a memoria garimosa dun deses mestres republicanos que o ditador faría desaparecer despois. Gustoulle sempre ler, pero limitábase prácticamente ao xornal. Un día veume un libro nas mans. Era O lápiz do carpinteiro, de Manuel Rivas. A historia, como moitas de vostedes saben, do médico republicano Daniel da Barca, encarcerado polas súas ideas progresistas e do seu amor por Marisa Mallo, a moza dun fillo reaccionario. Cando lle contei o argumento, algo prendeu nel. A cara iluminouselle como se volvese ser un cativo. Días despois non só acabara, senón que me pediu máis historias da guerra, como el lles chamaba. Así, nos seus últimos anos, achegueille libros xuvenís que trataban este tema, como Corredores de sombra, de Fernández Paz, ou A sombra descalza, de Ana Alfalla, pero tamén procurei por librarías obras que podían acompañalo nesa identificación, como Las 13 rosas, de Jesús Ferrero. Era un home que nunca falara de política, que comeceu a facelo tímidamente conmigo a través destas lecturas, máis que vivir a guerra cando neno e que sabía que na casa seu pai agochara 2 mariñeiros amigos afiliados a sindicatos. O medo de que os golpistas levasen a aqueles homes, pero sobre todo de que levasen o pai, non lle esquecerá nunca. Na lectura atopou por fin as palabras e a compañía que levaba buscando tanto tempo. Outros viviran o mesmo ca el, moitísimas veces dun xeito máis atroz. El acababa de coñecelos. Ler como apropiación. Sublínea Petit. Los lectores se apropian de los textos, los hacen significar otras cosas, cambian el sentido, interpretan a su manera, deslizando su deseo entre líneas. Se pone en juego toda la alquimia de la recepción. Nunca es posible controlar realmente la forma en que un texto se leerá, se entenderá, interpretará. Cando eu era unha alumna de instituto, acabei de converterme nunha lectora literaria. Fíxeno primeiro a través do encontro con varias obras que decididamente seleccionara para nós a nosa profesora de literatura española. Lembro reparar na Odisea cunha curiosidade e un prazer contido, como se a historia de Ulises, cando non nos decatábamos de que Penélope quedara esquecida, acontecese nos pequenos illotes da miña ría de Sada, así como estalido de sensacións que foi achegarme a 100 años de soledad. Nunca volvín ler esa novela, pero quedou no meu maxín como o meu libro preferido, aquel que máis feliz me fixo, porque ese verán de 1995, no que o lín, sen moverme da miña pequena vila, unha máis da familia Buendía. Máis adiante descubrín os poemas de Ángel González e Idea Vilariño, porque o meu profesor de filosofía os puxo nas miñas mans aparentemente de maneira casual. Case todos parecía que falaban de min. Acababa de ter o meu primeiro desengano amoroso, e xa se sabe, e aquilo eran as miñas cancións, os meus guieiros, o descubrimento de que moitas persoas, moitos anos antes de que me ocorrese a min, tamén foran abandonadas. Como non apropiarme das súas palabras. Ler para facer a lingua máis nosa. Indica Petit. La lectura también es una vía privilegiada para acceder a un uso más desenvuelto de la lengua, esa lengua que puede llegar a constituir una terrible barrera social. Arriesgarse a tomar la palabra, arriesgarse a tomar la pluma, son gestos también de una ciudadanía activa.
As profesoras de literatura, as mediadoras de lectura, dicimos en non poucas ocasións que ler é importante para adquirir vocabulario, pero máis que o prazer de saber palabras polo gusto de sabelas, o importante é saber expresarnos con elas, dicir quen somos. Diso tamén sabemos moito en comunidades como a nosa, en que hai dous idiomas en contacto, nunha situación de desigualdade manifesta para o galego. A estudante de Filoloxía Galega que fun anotaba palabras que atopaba nos libros e que non coñecía porque quería disimular que era neofalante, que os seus avós lle falaban en galego, pero súa nai e seu pai non, que non manexaba daquela tan ben unha lingua como a outra. Por iso, tomaba prestadas as palabras de Luz Pozo, de Teresa Moure, de Xoana Torres, que caían nas súas mans e que non coñecía. Anotabas minuciosamente, como un xeito de encher ese valeiro primixenio, como unha boia no medio do mar da linguaxe. Como tamén o fixo, noutro sentido, e hai poucos meses, aquel neno de educación infantil cando convidamos a ler un álbum sen palabras. Aínda que soe contraditorio, a cabeciña dese neno, que aínda non adquirira os coñecementos básicos sobre lectura, nin sequera que na nosa cultura se escribe en horizontal, de esquerda a dereita, foi se enchendo de palabras que tiñan que ver co relato que estaba lendo en imaxes, contando as aventuras daquel príncipe. A súa mestra, que ademais está aquí hoxe, estaba extremadamente sorprendida. Contoume, uns días despois, que logo daquela experiencia o neno fixaba algo máis a atención na trama, no papel. A interpretación das imaxes dera paso a un lector potencial. Descubrira que tiña palabras para expresar historias e que quería usalas. Ler como medio para abrirse ao outro, a outra. Di Petit, ler non nos separa del mundo, nos introduce en él de manera diferente. Lo más íntimo tiene que ver con lo más universal, y eso modifica la relación con los otros. La lectura puede contribuir de ese modo a la elaboración de una identidad que no se basa en el mero antagonismo entre el ellos y el nosotros, mi etnia contra la tuya, mi clan contra mi pueblo o mi territorio contra el tuyo. Levaba vendo un tempo como o meu alumnado, futuras mestras e mestres de educación infantil e primaria, cada vez se emocionaban menos cos libros. Precisaba que chegasen ao final do semestre coa curiosidade pola literatura prendida dentro. Contra a tiranía dos libros para que, sempre crin na rebeldía dos libros porque sí. Decidín, inspirada pola obra de Petit, recuperar a lectura en alto, moitas veces en formato álbum, case sempre empregando unha adaptación do método Dime, de Chambers. Porque ler nunca é perder o tempo, senón gañalo. De que me servía que soubesen conceptos básicos de teoría da literatura infantil se non eran quen de emocionarse coas historias, de ter curiosidade por redescubrir o mundo e de leválas ás aulas como a quen transporta o máis valioso dos tesouros. Funcionou, funciona case sempre. Dende que abro as páxinas da Árbore Xenerosa de Shel Silverstein, unha das historias máis sinxelas e profundas que coñezo, que testemuña a relación entre un neno e a súa árbore a través do paso do tempo, e coa que sempre comezo esas lecturas colectivas, sei que está pasando. Estáse creando unha comunidade de lectura. A maioría das veces porque a literatura xoga coas nosas emocións, e o alumnado precisa non só expresar que move neles nesa historia, senón tamén escoitar o que move nas outras. Os grupos, as barreiras entre eles, as olladas desconfiadas, as reticencias, quedan derrubadas como se pasase unha revolución. Bendita revolución a da lectura. E se nos imos á elaboración dunha identidade máis plural, quédome cunha exalumna que atopei nun curso de profesorado hai ben pouco. Díxome, sabía que tiña que vir, porque dende que liches Fume de Antón Fortes e Joana Concejo e me fixeches chorar e vivir doutra maneira o que fora o Holocausto, sabía que, polo menos, se viña
algo en min ia volver cambiar. Ler como xeito de estimular o espírito crítico. Sostén Petit. Ler es, por tanto, la oportunidad de darse un tiempo para sí, en forma clandestina o discreta, en el que imaginan otras formas de lo posible, en el que reafirman su espíritu crítico, en el que logran cierta distancia, cierto juego respecto a las maneras de vivir y de pensar de sus seres cercanos. Outra desas lecturas colectivas que adoito facer na aula é a do álbum de non ficción Así é a ditadura, do equipo Plantel, que vai describindo de maneira minimalista, pero tamén profunda e reflexiva, o que ocorre nun sistema ditatorial. Despois de lelo, nunha das miñas clases, un alumno, cos ollos moi abertos, atreveuse a dicir o que moitos estaban pensando. Pero, profe, eu non sabía que os libros para nenos tamén podían ser así e facernos pensar tanto. Sensación semellante estivera eu por primeira vez cando era adolescente e me acheguei a textos que hoxe considero limiais. O conto da criada de de Margaret Atwood ou Longa noite de pedra de Celso Emilio Ferreiro. O que podería pasar, o que pasou, xuntábanse para facerme ver que, grazas á lectura, podía contemplar o pasado e albiscar un futuro posible, construindo as miñas propias ideas ao respecto para decidir cal era a postura que quería adoptar en todo isto. Ler para construirse a unha mesma, a un mesmo. Indica Petit. El lenguaje non é reductible a un instrumento, tiene que ver con nosotros como sujetos parlantes. Lo que determina la vida del ser humano, en gran medida, es el peso de las palabras o el peso de su ausencia. Cuanto más capaz es uno de nombrar lo que vive, más apto será para vivirlo y transformarlo. De todas as funcións que ten a lectura, é esta que me parece máis ampla, máis acolledora. Os libros acompañáronme, como seguramente a todas e todos vós, en momentos claves da miña existencia. Sei que, cando faleceu a miña avoa paterna, estaba lendo unha edición comercial de Círculo de Lectores da novela Viento del Este, Viento del Oeste, de Pelbach, da que non podo lembrar prácticamente nada, pero sí a cor da súa cuberta e a súa textura suave. A súa materialidade me agarrei para que aquela nova non fose verdade. Sei que me frustrei logo do nacemento da miña filla 1001 veces porque era un bebé que choraba tanto que non daba tregua. E sei tamén que naquelas noites, durante case 2 anos, repasei historias queridas e poemas, case de memoria, como un xeito de asirme a aquela nova vida de nai que tanto me desconcertou. Era a miña particular maneira de resistir. E sei que en 2018, agobiada pola precariedade laboral e por esa oposición que nunca chegaba, enfrontei a miña propia ansiedade lendo Instrumental, o ensaio biográfico no que o pianista James Rhodes fala do seu trauma, pero tamén achegándome ao mundo luminoso de Paraíso inhabitado de Ana María Matute, onde a fantasía dun neno é o seu lugar para seguir adiante, como foi o meu. Esta que lles acabo de contar é tan só a miña biografía lectora, pensada dende o que me ensinaron os textos de Michel Petit. Achegarse a eles é sempre bálsamo, inspiración e espazo para pensar. Por iso lle recomendo telos sempre preto, como fondo de armario mediador, como ese lugar onde atoparse e atoparnos. Posiblemente, ou quizáis non, a súa propia colección acabana de comezar con ese Os libros e a beleza, mais non perdan o resto. Váyanos buscar a libraría, a biblioteca máis próxima, como a quen se dá ese agasallo que leva merecendo tanto tempo. E teñan a certeza de que ali atoparán un acubillo seguro. Agardo que, mentres eu falaba, pensasen no seu propio camiño lector, que indagasen como a lectura as construíu, que comentasen coa compañeira do lado a cursilada que dixen, o baleiro, e tamén algo, a emoción.
que reparasen en como están a influir, consciente ou inconscientemente, na rapazada que teñen arredor, e que cando mañá volvan ás aulas non esquezan escoitar as lectoras, pero tamén os non lectores, e non perdan a oportunidade de achegarse a obras que nos falan dos libros e da lectura, tamén dende a ficción. Aquí lles lembro uns cantos. Precisámolos para coller aire e folgos. Se dende a escola somos quen de facer intuir ás mozas e mozos que os libros e a literatura teñen todas estas posibilidades, e se ademais conseguimos facelos sentir que son dos suxeitos que desexan historias e que algo realmente valioso teremos gañado. Moitas grazas. Está aplaudiendo. Muchas gracias, Monse. Michelle, no sé si quieres decirnos algo. No se escucha. ¿Se escucha? Ahora sí, ahora sí. Sí, bueno, solo agradecer de todo corazón, Monse, y vosotros, y felicitar. Enhorabuena por todo lo que hacéis. Muchas gracias, Michelle. Bueno, pues agora creo que en un rato en un rato, sí, me están facendo sinais de fume que en un rato teremos a entrega do premio. Gracias, Monse, gracias, Michelle. Eu creo que aquí levamos moitas cousas que nos interpelaron directamente, bueno, Monse moi directamente, pero Michelle tamén. E, bueno, que teremos esa lectura aí de cabeceira co teu libro. Gracias, Michelle. E que teñas un bo día. Gracias. Hasta luego.